Son María Traba e preséntome ás eleccións europeas polo Bloque Nacionalista Galego. Hoxe, desde aquí, desde Berlín, onde levo casi 5 anos vivindo, quero explicarvos un pouco as razóns que me levaron a tomar esta decisión e a pedir o vosso apoio. Como a moitas de vós, eu tiven que emigrar no seu momento na busca dun traballo digno. Ben é certo que me gustaría voltar, sin embargo, faise bastante difícil polas condicións que temos agora mesmo en Galiza poder voltar cun traballo digno e cunhas condicións dignas de vida. E que pode facer o BNG por nós, pola xente nova que estamos formadas e que estamos na migración? Pois pode trasladar as nosas propostas ao Parlamento Europeo, que xa o ten feito no seu momento, levando delegacións ao propio Parlamento. Está en contacto directo con moitas das delegacións e das comarcas que están na migración. E ademais pode recoller absolutamente todas as vosas ideas. Si deixades pois as vosas suxestións, as vosas vivencias, que queredes que se traslade nos vosos comentarios a este vídeo, Ana Miranda comprométese a recollelas e trasladalas e facelas chegar ao Parlamento. Por eso, pidovos que votedes a Ana Miranda e que votedes BNG.